unha novidade, eu penso que moi interesante e para ter en conta. Non a desveles aínda, porque imos cun deses grupos que seguro que se lembran polos seus videoclips. Polo menos había un tema do Xabarín Club que seguro que todo o mundo lembra por aquel videoclip tan bo que era o de Superheroe, os Blocilloas. Home, por suposto. Imos ver que foi deles unha década despois. Sen ninguna diversión. Hola, son Dani, ex Blocilloas, agora cantante de Boy Elliot. O local onde estamos é o Torgal, teño moi bo licor café, a verdad. O meu último concerto foi aquí no Torgal. Se mal non recordo, os Blocilloas empezamos a tocar no 94. O vídeo do Xabarín saiu sobre o 95, 96, xa fai pois 12 anos. A miña enferma imaginación, a humanidade en perigo e de salvar. O vídeo foi dirixido por Alberto Alonso, que é o meu irmán, e todos os protagonistas, toda a xente, pois eran colegas que saían no vídeo. Hoxe en día, pois o vídeo está colgado, por exemplo, no YouTube, é un pouco como un vídeo de culto dentro do resto do Xabarín, claro. Estando en Australia, falando con a miña nai, pois me decía que estaba vendome na televisión, e facía moita gracia, a verdad. O tipo de música, pois, non sei, rock, pop, pode ter ramalazos de power pop ou de punk ou indie, pero tampouco o podería definir moi ben. As influencias, pois, poden ser desde Wilco, Red Cross, os Homens, gustame moito, miles de cousas, a verdad. Un dos premios pois foi ir a tocar a Laponia, un concurso de linguas minorizadas. Os estilos que había ali competindo pois, bueno, eran moi diferentes ao noso, era cousa máis folk igual ou máis acústico. Non pegábamos moito, vamos, pero bueno, foi realmente divertido. Aí está Dani Filloa, ese fenómeno agora como Boy Elliot, que foi o gañador do Apollo Hit. E mirade, a onde o levou? Pois a tocar nese festival de linguas minoritarias que se fai en Laponia, ali onde vivía Papá Noel, como dicía aquel. En fin, sí, en Laponia vivía Papá Noel. Onde creías ti que vivía Papá Noel? Non sei, nunca fui. Bueno, a ver se Dani volve a montar a banda e os podemos ter algún día por aquí tocando. Agora ya están, por certo, facendo algún traballo novo. O seu irmán Carlos Alberto, que prepara a película, foi o responsable deste vídeo de Superheroe. Bueno, que me estou liando. Ti tiñas novedades relacionadas con videoclip? Videoclip, queres que vexamos un anaquiño de videoclip? Que os videoclips son para ver.